I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos a Dinamarca. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, amociños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega, no que levamos xa 111 capítulos. En este capítulo número 111, número máis que bonito, ímolo celebrar por todo o alto, viaxando outra vez a un destino nórdico, como no capítulo anterior. Hoxe imos ir ata Dinamarca para ver como lle foi a unha compañeira que estivo por ali dando un paseiño e ademais intentou pasar da fronteira tamén. Así que imos ver se realmente Dinamarca pois ten tanto frío como din que ten tamén unha demanda de cartos tan importante como din que fai nos turistas, vale? Ímolo ver no capítulo de hoxe cunha compañeira realizadora, está aquí no departamento no que curra Dani Portela. Hola, Dani. Moi boas. No departamento da Coordinación Creativa da Televisión de Galicia. Ela é Andrea Varela. Que tal, Andrea? Hola, ¿qué tal? Encantada. A Dinamarca, mira que non había sitios, Sí, ali fomos. Sí, a pasar calor. Bueno, Sí, un poquinho, ¿no? collemos un diluvio universal, máis ou menos, aí coa chuvia, pero... Sí, en que época? Finais de agosto, principios finais de agosto, setembro, bueno, pero... Época de monzón, Sí. Un monzón danés. Nórdico, O monzón sí. dinamarqués. Bueno, pois agora imos estar con Andrea Varela, compañera da Televisión de Galicia, que foi ata Dinamarca neste programa, no capítulo 111, como dicimos, de Lambóns de Viaxe, que podedes ver en un montón de sitios agora xa, en YouTube, en A Galega, na plataforma digital de contidos audiovisuais, tamén en Galega Audio, podedes escoitalo, e por suposto, se estades escoitando agora en directo, na Radio Galega. Dani Portela, que podemos comentar sobre Dinamarca? Oficialmente chamase Reino de Dinamarca, é un país situado ao norte de Europa continental. Considérase un país nórdico, pero non escandinavo, xa que non está na península escandinava, pero sí está na península de Jutlandia. Xunto co territorio continental... É Jutlandia? Jutlandia, sí. Porque cando estudiábamos nos que éramos cativiños era Jutlandia, sí. Entendo que porque era en castelán. Claro. Era imposible de pronunciar. Jutlandia. Claro, imagínate, dala. Bueno, pois ademais do territorio que hai na península de Jutlandia e as illas que hai ao redor, posúe tamén as illas Feroe e Groenlandia, que teñen un elevado nivel de autonomía. Desas illas das que falábamos son 443 illas, en unha delas está a capital, Copenhague. Está conectada por tren e estrada tamén pola ponte de Øresund con Suecia e limita polo sur con Alemania. Son algo menos de 6 millóns de habitantes. Calcúlase que o reino naceu polo século VII e os vikingos habitaron dende o 8 ata o século XI. Dende 1973 pertence á Comunidade Económica Europea, a Comunidade Europea, pero non se incorporaron as Illas Feroe e Groenlandia, pero Groenlandia colleu e saíuse. Anda. O sea, fixe un Brexit no 85 antes de que lle chamáramos Brexit o asunto. Ten unha grande industria naval que non viu por aí un contedor de Maersk, por exemplo, pois Maersk é a empresa das máis grandes de Dinamarca, e sempre está nos 3 países máis felices do mundo, é o país máis próspero e de maior calidade de vida, e tamén ten un alto poder adquisitivo. É o exemplo paradigmático de estado de benestar con altos niveis de confianza no seu sistema judicial, político, coberturas sanitarias, educación e cultura. A capital é Copenhague, que quere dicir porto comercial, está na illa de Setlandia. Ten 2,8 millóns de habitantes e o 37% da poboación viaxa a diario en bicicleta. Pensei que ibas a decir xoga balomán. Pensei que ibas a decir... Esa é outra. Vale. Os que non van en bici están xogando balomán. É o exemplo de cidade pensada para os peóns e ciclistas e non para os coches. Famosos daneses. Veña. Jacob Christian Andersen, que dirás, non sei quen é. Bueno, pois foi o maior impulsor da capital, Copenhague, redistribuindo a riqueza que daba a súa cervexa Carlsberg. Logo, no mundo do espectáculo e do cine, Brigitte Nielsen, Mads Mikkelsen, o actor coñecido por, non sei, por exemplo, A Caza, por exemplo, é unha das súas películas. Lars Ulrich,
supoño que se pronunciará así, que é o batería de Metallica, e a modelo Lena Christensen. E tamén, claro, o escritor Hans Christian Andersen. Inventos daneses, isto está moi chulo. Ni un solo famoso deportista puxeches aí. No, Vale. nin ciclistas, que hai uns cantos vos. Inventos. A radio de baquelita, creada por Peter Bang e Sven Olufsen, os pais da marca Bang & Olufsen, que é tan coñecida no, digamos que no audio de alta calidade. A batería eléctrica seca, porque antes todas as baterías eran como as do coche, misturando líquidos. O altofalante. Anda, sí. Sí. Iso é dinamarqués. Efectivamente. Os legos tamén son daneses e están por todas partes cando os visitas. E logo o primeiro asento, claro, non hai que falar do deseño danés, non? Pois no ano 59 fíxose o primeiro asento dunha soa peza, que seguro que vimos por aí, que é un asento de plástico cunhas formas moi sinuosas e que está moi como cilíndrico, é como se estivera inscrito nun cilindro, e é un asento que está feito en plástico e é dunha soa peza, e foi o primeiro asento que se fixo así. Guau. Sí. Que o deseño danés véndeno moi ben cando vas ali, por exemplo, e teñen en Copenhague hai 2 museos dedicados ao deseño, un principalmente centrado na teoría do deseño e outra na práctica, cunha exposición de asentos increíble, de avances, de entornos, elementos de cociña, bueno, unha maravilla. Bueno, pois hoxe imos estar en Dinamarca, aquí en Lambos de Viaxe, neste capítulo 111, con Andrea Varela e con Dani Portela, que tamén estivo ali, así que tamén nos vai comentar alguna cousiña. Varias veces en Dinamarca, é repetidor en Dinamarca. Así que imos a pasar moi ben. Neste capítulo 111 de Lambos de Viaxe, na Quina Radio Galega, comezamos. Lambons de Viaxe, Carlos García Verdugo. Man skulle være et svin, hvis man ikke lige kunne starte dagen med et nummer med Kili. Jeg er min zone, jeg er ligeglad. Natten er lang, jeg skal der bo, jeg er ligeglad. Tiden står stille på viseren. Sang, telefon slukker, jeg er ligeglad. Hun er op og spendere den, jeg kunne lave dem i søvne. Jeg vil op, jeg garanterer det. Du vil vide, hvis du prøver det. Klub, møbler står vi på. Head, shoulders, knees and toes. Champagne, pop, op i luft. De lukker først, når vi vil lukke. Klub, møbler står vi på. Head, shoulders, knees and toes. Champagne, pop, op i luft. De lukker først, når vi vil lukke. Hvorfor tager man sin dame herhen, når man ved, hun bliver absurd? Hun kommer ind som en fan, kigger fra som en ny ting, jeg har prøvet. De har en 3 dage, hvad de laver på en måned, laver jeg på en aften. Og min bror, man er bag, og min bror, man er Jeg er inde i klubben på pulten, selvom de siger, jeg har karantæne. 20 flasker champagne, og de sprøjter som fontæn. Jeg er på vej til toilettet, flytter lidt, jeg er ikke normal. For når Kiko, han har busset, og i by, så går det galt. Jeg er i min zone, jeg er ligeglad. Natten er lang, jeg skal der bo, jeg er ligeglad. Tiden står stille på viseren. Sang, telefon slukker, jeg er ligeglad. Hun er op og spendere den, jeg kunne lave dem i søvne. Jeg vil op, jeg garanterer det. Du vil vide, hvis du prøver det. Klub, møbler står vi på. Head, shoulders, knees and toes. Champagne, pop, op i luft. De lukker først, når vi vil lukke. Klub, møbler står vi på. Head, shoulders, knees and toes. Champagne, pop, op i luft. De lukker først, når vi vil lukke. Drømmens værste mareridt. Alle jeg med skal bare indbrugt 200. Lambons de Viaxe, capítulo 111, esto é Radio Galega. Hoxe estamos viaxando a Dinamarca, da man da realizadora de nuestra amiga de Andrea Varela, que é compi de traballo de Dani Portela no departamento de Coordinación creativa. Flipa. Iba a decir creatividade, coordinación creativa da Radio Televisión de Galicia. Ela é moi creativa. Claro. Está ben sempre rodearse de xente boa. Vamos. Bueno, e ademais coinciden en gustos polos destinos comuns, neste caso de xeito anacrónico, verdade? Pero viaxaron os dous a Dinamarca. Neste caso, imos coa viaxe de Andrea, que foi durante cantos días, Andrea? 10 días. 10 días, Sí. Ainda foi bastante tempo. Sí, E no verán. Sí, pero bueno, non parecía moi verán, Ali. Por qué? Porque chovía, facía frío. Sí, collemos aí un mal tempo. Canto de frío en Dinamarca no verán. Íbamos co chubasqueiro, gorro. Sí. Sí, ainda. Tema así ben entrado un outono aquí en Galicia. Sí. Algo parecido. Sí, digamos que sí. Da justo viaxer aquí, Sí. O sea que
para un momento que teñen días longos non viste o sol. Non moito, non, pero bueno. Wow. Bueno, a propósito da viaxe, teñades algún motivo especial para ir a Dinamarca? Por que Dinamarca sí e outros países non? Bueno, principalmente porque tiñamos ali unha amiga que vive ali, de feito, porque o seu marido é danés. Entón, pois, era visitala e pasar ali uns días. Como se chama a tua amiga? Daniela. Daniela. E curra ali? Sí, bueno, Sí? sí. Bueno, está traballando telemáticamente dende outros lugares tamén. Pero traballa para outros países, entón Sí. traballa en inglés, entendo. Sí, sí, sí. Vale. Sabe comunicarse ali co idioma con Co idioma danés e danés, todo? máis ou menos. Sí? Sí, máis ou menos. Sabe algunhas palabras e demais. Porque xa nos pasou aquí en algunha ocasión de alguén que vivía fora, tal, por exemplo, Juan Negreira, que vivía en Suecia, lembras? Ah, sí, sí, que aprendera sí, o sueco profesor. perfecto e Que acabou dando clase, que aprendera sueco, di el, que aprendeu sueco lendo os xornais Os xornais estos gratuitos que había do- no metro, no do tren. autobús. E daba clase en E dicía que tampouco era tan complicado como parece, que parece máis hostil como só o idioma do complicado que é despois aprendelo. E non sei se polo que che contou a túa amiga si algo parecido ou non. Bueno, O idioma. a ela costaballe bastante. Sí, A ver, non? o seu marido tamén é danés, entón, pois, teñen fillos xa, entón, por exemplo, o marido aos fillos fala en danés, entón ela, pois, vai collendo cousas, pero é complicado. Cóstalle, sí. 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 Bueno, e ela vive en Copenhague? Non, vive en Hillerød. Hillerød, que vai ser un dos Sí. nosos primeiros destinos, Sí. entón, entendo, non? Vale, nunha viaxe na que non quedou na típica viaxe de 3 ou 4 días na que colles un avión e se che leva, por exemplo, a Aalborg, quedas 2 días en Aalborg, se che leva 3 días a Copenhague, quedas en Copenhague, non. Esta é unha viaxe na que intentastes percorrer un poquinho de país, non? Sí. En que vos movestes ali? Metro, En principalmente. metro, dunha cidade a outra en metro? Sí, bueno, É que Hillerød é o último sitio onde chega o cercanías de... Stansted, en Londres. Sí, algo así. Sí, en Móstoles. Eso. Pero un Móstoles moi chulo que ten unha cousa moi bonita que contará. Vale. Así que vos movíades en metro. En metro, sí. Vale. Que era, pois, iso, o máis práctico para... Vale. E sobre estereotipos, que é un topicazo sempre nos gusta moitísimo para comezar. Durante 10 días fostes os máis baixiños de todo o mundo? Sí ou non? Probablemente, non Sí, son moi recordo altos, moito, non? pero sí, o marido da miña amiga era bastante alto, así que Sí. xa empezando por iso. Sí, son todos tamaño xogador de balonmán, non? Lateral de balonmán. Claro, son todos así. 2, o peto, realmente tan caro como din? Sí, a Sí? ver, depende onde vayas, pero sí, o normal é que é bastante caro. Que che pareceu así o máis caro en Dinamarca comparado co que faz habitualmente aquí en España? Comer, Comer, sí? comer sí é bastante caro. De feito, evitábamos ir a restaurantes e comías por aí nun campo, Claro. que ali os xardíns e tal teñen cousas moi bonitas, entón acostumábamos a ir Pero algo por que ali. tamén fan eles, non? Ou non? Ou tú comentou os de restaurante, tamén comen A ver, moito nos parques, O ou non? restaurante, un dos mellores restaurantes do mundo, o MoMA, está aí. Pero precisamente en Copenhague hai moitos parques que parten dunha serie de fosos que se fixeron porque históricamente en Copenhague había moitos incendios. Entón o que fixeron foi crear uns fosos que separaban barrios que servían de cortalumes e agora esos son lagoas con parques ao redor moi bonitos. Hai unha serie interesante que creo que está, non sei se está en HBO ou está en Estará Disney, en a galega, en Disney en Plus, breve. que di Marcus, que se chama The Bear, que fala dun xefe de cociña que estaba no Noma. Sí. E viaxa aos Estados Unidos a un negocio familiar e aí intúese parte do estrés que queren trasladar que se vive nas cociñas nunha alta dun cociña. sitio coa exigencia que ten ese restaurante, que quizáis é un dos máis coñecidos, os que ten a exigencia de ser excelente absolutamente en todo. Hai moitísima xente que viaxa a Copenhague solo para ir a este restaurante, a unha cociña completamente decorativa, na que todo completamente sorprendente. É un espectáculo de Claro, cociña. sí. Pero vos non chegastes a este sitio de 3 estrelas Michelin, verdad? No. Bueno, entón tiñades que comer en parques porque era viaxe tiesos friendly, Exacto. sí, totalmente, que comentamos moitas ocasións. Con que presuposto diario para sobrevivir en Dinamarca? Bueno, a ver, éramos estudantes. Sí. Para empezar, entón... A Cero. ver,
Tocábamos nas rúas, non? Sacaba de positivo, era perfectamente positivo. Non, pero sobre todo sí que íbamos por aí a almorzar, porque os daneses almorzan ben. E de feito ten unha mítica tosta dali que é unha rebanada de pan con diferentes cousas por riba, calquera cousa que lle queras meter. Soíamos almorzar eso por aí. E eso, porque eso sí que se podía permitir un. Sí. Sí, eso é algo moi Sí. común e botanlle manteiga, Sí. ¿no? E logo incluso peixe lle botan así como sardiñas, arenques, afumados, Sí. salmón. Sí, cousiñas con graxa, verdade? Porque Sí. ali co frío que fai non é mal ter enerxía, non? Pero, claro, a tosta non te esperes unha tosta destas que parece un zapato, eh? Tampouco son tan grandes. Son tostiñas, para non son Sí, tostiñas. En exactamente. Galicia son tostiñas. Efectivamente, tal cual. Vale. Pero con moita cousa por riba, queixiño deste como parmesano, así queixo curado por riba Vale. e tal, vale. Tan ricas. Aloxamento entendo que en casa da tua En amiga, casa da amiga así que de eso Antón. non podemos comentar si é moi caro ou non. Ti, Dani, si que estiveches en hotéis. Sí, eu a primeira vez que fun cometín o erro de non ver que estaba pasando en Copenhague esa cidade. Eu non atapaba, que pasa que non hai hotéis? Resulta que estaba celebrándose o campeonato do mundo de ciclismo. O sea, na cidade onde De máis ciclismo indoor. bicicletas hai. No. De ciclismo, de ciclismo outdoor. claro, era as contrarreloxos dos xuvenís, dos femenino, masculino, de todo. Eran todas as probas esa semana. Entón, claro, atopei un hotel donde o baño era compartido e ultra caro. Pero bueno, foi casualidade e non me decatei dese detalliño. Claro. Pero a ver, os que fun eu, que viría a ser como un equiparable a 3 estrelas aquí, estaba a última vez que fun estaba correcto, pero eran 110 euros a noite por aí. Vale, daquela, que 120. que E en daquela setembro, agora, sí, que daquela agora os precios duplicáronse. Pois, Pois probablemente. En hotéis, sí. Sí. É a realidade, así que podedes esperar tranquilamente eses prezos que, bueno, ao final son de grande cidade. Hoxe en día, atopar hotéis por 200 pavos en grandes cidades, sexa Dublín, Madrid, París, onde sexa, é super habitual. Onde tiven facilidade foi en atopalo no centro, sabes? De non irte moitas aforas, cerca da estación de tren para poder moverte ou ir a Hillerød, por exemplo, que é unha visita que hai que facer. É casualidade que la vaya que estivera ali hospedada, pero que esa visita hai que facela. A visita de Hillerød, aparte que a paisaxe é moi bonita, non hai tanta cidade de dormitorio e tanto cemento no traxecto, e está moi guai. Vale, pois agora na segunda parte do programa, seguramente en uns minutiños sí que iremos punto por cada un dos sitios, Vale. pero despois de repasar generalidades sobre Dinamarca, que isto é o que me motiva a min, vale? Os estereotipos encantan, non? E os topicazos. O alcohol. Din que hai que pagar en toda Dinamarca o alcohol, unha con cash, que non se pode, que vai todo con tarxeta, pero que ten que ser tarxeta platinum do que costan as cousas ali. O alcohol ali é bastante caro. Sí? Sí. Non é como aquí que ao mellor é máis fácil o acceso, pero ali... A ver, A Carlsberg, canto costa Carlsberg ali? Mais ou menos, sabemos? No. Claro, Dani e Astemio non, Dani non. claro, nós non tomamos alcohol ali, pero... Non. Non. Intentaste non facer, vale. E saístes de festa? Non, Tampouco. E era outro rollo, outra movida. xa, é que ademais, claro, como estábamos vivindo ali, pois Había en Gilaro tampouco hai moita festa de noite, pero... Vale. Era Nunha casa con complicado nenos, compaxinar. sí, tal. Claro, debe haber 2 pubs, creo eu, vamos. Sí, Como sí. moito. Sí. Pero espera, vou facer traductor de Germán, que Germán sí que foi a Dinamarca e sí que saiu de festa. Como é a festa en Dinamarca, Germán? Contanos. Bueno, ti contame como se fose Dinamarca. Alta graduación, ves? Sí, eu estive un par de noites de festa tamén e está ben. Tiven que ir a sitios, afortunadamente en casi todos os sitios xa se sabes onde están a xente de Erasmus, entón aí adoita ver happy hour e non sei que, entón vale. podes tomar as primeiras máis ou menos ben. Sí que me pasou unha cousa cando estiven eu, outro topicazo, que non eran demasiado amables coa xente do sur de Europa, por dicilo de algún xeito, por edulcoralo un pouquiño. Vos tivestes un pouco esa sensación ou non? Non. Non? A ver, non sei se por que éramos tal, pero sí como que son bastante Distantes, ao mellor, distantes, sí. Marcan un Eso pouco a sí que distancia. notamos, sí. ¿Mm?
Bueno, hai que ter en conta que esta xente se comporta de forma distante. Sí, claro. Se considera de mala educación que se ti entras nun autobús e hai un asento ocupado nun curruncho, que ti non te poñas no outro extremo. O feito de... Son moi recelosos ao espazo físico, o espazo, o entorno, o espazo vital, vamos. Entón, esa clase de comportamento sí que o podes percibir, que non te podes sentar ao carón da xente se hai asentos libres máis lonxe. Bueno, xa que dese topicazo podemos dicir que non temos suficientes datos, non? Información, claro. Para confirmarlo. Bueno, moi ben. Pois esta é a viaxe que fixo Andrea Varela, que foi a Dinamarca 10 días, despois acabou cruzando un momentiño ata a Suecia, e será o que vexamos durante os próximos minutos aquí en Lambos de Viaxe, neste capítulo 111 deste programa de viaxes da Radio Galega, para saber un pouquiño este destino. Levamos un par de programas indo a destinos nórdicos. A semana pasada estivemos en Laponia en pleno inverno, desta volta vamos en pleno verán, con non moita sorte, me dixeches, non? Algún día de sol? Algún día houbo. E realmente Sí. os días son super longos ou non? Sí. Sí, máis ou menos longuiños. Sí. A ver, si que fai eso no 2021 que fun, pero Notabas a xente contenta? Porque din que a xente ali cando é verán se pon super cando contenta. sai o sol. Sí, Bueno, sí, había bastante xente tamén eses días. sí, pola Por- rúa e sí. todo isto. Bueno, Aproveitan para... claro. Para tomar o sol. Vitamina D. Bueno, pois en nada, estamos en varios puntos importantes de Dinamarca, centrándonos sobre todo en Hillerød e en Copenhague, para visitar despois outras zonas. Pero antes de iso, imos como sempre coa sección de Dani, coas súas trebelladas na mochila. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na mochila, con Dani Portela. E hoxe nas trebelladas da mochila de Dani Portela imos falar de... Soa moi ben, Soa... Speak Spots. Speak Spots. Speak Spots, Dani. Speak Spots. Que é eso, Dani? É unha aplicación española que combina a inteligencia do chat GPT... Speak Spots é unha aplicación española. Sí. En vez de sitios para falar. Hecho, que hai, macho? Sí, é sí. lo guai, é lo que Sí. mola. Speak Spots, aplicación española. Pois mistura inteligencia artificial do chat GPT co WhatsApp, enfocado principalmente a planificar viaxes dun xeito rápido e cómodo. Aínda que ten un pero do que falaremos máis tarde, que eu creo que debemos avisar desde o principio. O sistema a min encántame. Entras na página web e o primeiro que faz é seleccionar idioma, neste caso das opcións inglés e collese o castelán, e logo faiche 10 preguntas. A primeira é onde queres ir, cantos días, e ollo que hai dúas pantallas para verificar que son días e cantos días e cantas noites, hai, para definilo ben acotado. Logo, configuración do teu orzamento por persoa ao día. Dixlle, quero gastar 50 euros, quero gastar 100 euros. Hai como uns pasiños onde ti marcas os cartos que queres gastar por día. Logo, si queres que a viaxe inclúa parques temáticos, se queres que inclúa lugares alternativos ou que consideran eles alternativos. Logo, se queres atraccións culturais, poden ser concertos ou actuacións de teatro. Logo, isto está guai, se queres bañarte ou non, é dicir, se queres levar bañador, porque podes ir a un lago a bañarte, ou é un balneario, ou o que sexa. Que temos un bo amigo que sempre di que todas as viaxes hai que levar un bañador. Exactamente. É fundamental, nunca sabes onde vas a acabar bañándote. Logo, se queres que a túa viaxe inclúa algún lugar especial para ver o sol por, que curiosamente aquí agora mesmo estamos vendo un, e poñemos o por. Dicir se desexamos ou non sair da cidade para facer algunha excursión, e dicirlle a hora de chegada na volta. No, perdón, a hora de chegada ao destino. Son todas preguntas a final que requiren bastante información, pero son todas preguntas, Dani, que casi sempre tes máis ou menos claras antes dunha viaxe, porque eso marca un pouco o teu xeito de viaxar, non? Créeme, eu tardei como 50 segundos en responder este test. Claro. Sí. Vale,
no momento que temos estas preguntas, ahora ven o importante, porque isto podría ser como calquera creador de itinerarios. Vale. Pero ahora ven o cambio. Automáticamente o sistema xera unha planificación moi ben organizada por días, onde traechos puntos de interés nas zonas, as horas nas que visitar certas cousas. Está moi ben planificado todo. Entón, cando está todo organizado por días e por lugares, aparece xa abaixo un icono de WhatsApp e dice guardar itinerario, pero co icono de WhatsApp. Entón, aí metemos o noso teléfono e vai nos chegar o noso WhatsApp unha mensaxe do servizo Speak Spots cun código identificador do itinerario. E aquí empeza o potente, que é que podemos xerar unha conversa que axude a preparar mellor a viaxe. Por exemplo, aquí suxíreche ir a un museo. Sí. Entón ti colles e pregúntaslle na conversa de WhatsApp: a que hora abre este museo? Entón el colle e respóndeche dicindo: abre de a esta hora a tal hora. Podes coller o autobús este que te leva ali. Ostras. E podes coller se picas aquí, podes pillar as entradas anticipadamente. E todo isto é simplemente coa resposta de a que hora abre tal museo. E dache incluso a rota de como chegar, porque el vai saber, se te lle convertes a ubicación, onde estás. Entón, realmente está moi bien, porque incluso diche se queres ir en transporte público, a pé, montache a estrutura moi ben, e sobre todo que temos no WhatsApp, que é algo que sabe utilizar todo o mundo. En este caso en castelán. Vale, é dicir que despois de responder 10 preguntas nesta aplicación que se chama Speak Spot, Sí. que é española, que se basea ao final no punto final nunha conversa con inteligencia artificial, casi como se fose o teu guía de viaxe. Sí. Faiche 10 preguntas iniciais na página web moi sinxelas, pero que marcan un pouco as túas preferencias de viaxe, os teus filtros de viaxe. E despois, a partir de aí, que é o que che entrega? Lembra outra vez, que é o que che entrega a aplicación? Diche, queres guardar o itinerario? Entón, garda o itinerario, garda o teu itinerario. Guardar o itinerario implica darlle ti o teu teléfono e te chega unha conversa de WhatsApp a partir Entón, dese momento. estás entregando un número de teléfono a eso imos. Vale, estás entregando un número de teléfono. Claro. Pero unha vez si digamos que ti confías, Exactamente. estás entregando un número de teléfono, aí realmente funciona máis ou menos ben que nese itinerario que te xenerou esta aplicación funcionaría casi como un compañeiro de viaxe de a que hora iremos mañá ao museo? E cando podemos ir a cear aquí? É que- E iso che responde máis ou menos ben? Claro, a que historia que ti respondendo esas 10 preguntas estás dicíndolle a un chat GPT, a unha inteligencia artificial, o entorno no que te queres mover. Entón as respostas van a ser moi precisas, porque estás xa dándolle, como se di en inteligencia artificial, un prompt, o sea, unha descripción, un marco moi ben acotado. E entón Vale. as respostas son moi casuais e moi ricas, informan moi ben. Está guai. Entón, isto é a parte positiva. Ahora imos coa que non me gustou tanto. Ben, a ver. A primeira é que non ten todas as cidades, non ten todos os destinos. E están enchendo e están meténdolle... Vale, e podes dicir máis ou menos algúns que ten e outros que Mira, non eu, ten. por exemplo, probei Cádiz, Bilbao e esos teñen. O sea, Vale. son cidades, pero non sei, claro, non probei con Ulan Bator. No. Vale. Vale. Logo, outro é que non te permite reorganizar as actividades que te propón. De momento eso non está disponible, entón, si para un día diche comer aquí e cear aquí, non podes cambiar a cea aquí e a comida aquí. E é para cidades de España, en principio, ou que? Eu provei só con cidades españolas, pero en teoría vai estar para todo o mundo porque isto é vocación internacional. E logo, que é o que máis serio, é que lle estás dando moitos datos. Non é só un número de teléfono, é que lle vas dicir onde vas, cando vas, preferencias de saúde, por exemplo, ni sequera te dá a oportunidade de levar a través dun correo. Eu creo que o método de falar por ChatGPT é unha boa opción, pero tamén é quizáis algo invasiva demais. Entón, hai que valorar moi ben se nos apetece utilizar este servizo. Aínda así, eu recomendo a xente que o probe, porque aínda que non vayas á parte de WhatsApp, sí que vayas á parte das preguntas, as rutas, os camiños, as propostas de cando dis lugares alternativos, os lugares alternativos que suxire están realmente ben.
Vale, estaba mirando agora os filtros. É certo que sí que ten aínda lle faltan un poquinho de cidades, non? Hai moitas cidades de España, despois hai alguna internacional, por exemplo, como estou agora mesmo en París. É curioso cando lle preguntas cal é o límite de presuposto, porque che di de 0 a 95 euros por día, podes mirar, e despois é xa sen límite. Sí. Bueno, hai moita diferencia entre... É que deberían ponderar Claro, tamén que hai cidades como París ou Claro, cidades que non é o moi mesmo caras que Cádiz. Claro. Sí. Sí. Ainda está en proceso, pero ten moi boa podes pinta, acceder e como primeira impresión está moi ben, moi ben. Claro. E según isto despois vaiche comentar. Sabes se lles pode engañar? É dicir, se podes poñer outro número de teléfono, que o de empresa. No, porque non te... bueno, se tes o de empresa, sí. Necesitas un teléfono real, vale. Porque o WhatsApp case sempre vai asociado a unha tarxeta SIM. Claro. Ese é o maior problema. Bueno, o sea que a favor, que ten moi boa pinta, e que realmente o que moitos viaxeiros que en determinadas fases somos preguiceiros e preferimos que non lo dean todo feito, sería super útil, porque con 10 preguntiñas sí que che pode dar unha ruta para ir a visitar unha cidade, como neste caso Andrea Varela en Copenhague durante uns días. En este caso lle diría, queres algún itinerario especial fora do lugar? E iría a Hillerød, probablemente, como foi. Esa lle diría a inteligencia artificial. Como Pegas, que aínda Speak Spots, esta aplicación española, que por un lado mestura unha proposta de guía de viaxes e por outro lado conversa por WhatsApp con inteligencia artificial, aínda non está desenvolvida de todo, necesita todavía aprender, non? Aprender máis cidades, porque non ten todas as cidades, e sobre todo que hai que darlle demasiados datos, non? Hai que entregar de entrada o teu número de teléfono, non sabemos para que o van a utilizar. Claro, aí está. E despois vache contar si che gusta bañarte, si tes algún problema de saúde, si... E que non vas a estar na casa eses días, eso xa é unha pista moi gorda. Vale. Hai que andarse con olla. Entón, recomendámoslo ou non recomendamos? Eu recomendaría probar só a primeira parte. E logo, se imos adiante con eso, pois o mellor sí que compensa dar... É que nin sequera sei se respetan a lista Robinson e logo te van a encher o teléfono de spam. Non o sei. Vale. Busquei no que din que van facer cos datos, ainda pero que nin simplemente sequera sexa para os que vos gusta viaxar un montón, sodes curiosos coas aplicacións, de botarlle unha olladiña de como está, porque a verdad que é pintona a... Sí. Foi un descubrimento. A presentación, o front que ten é moi pintón. Entón, sí que é interesante que lle botedes unha ollada. Outra cousa xa é que se lle queredes dar os vosos datos ou non, e que vos planifiquen unha viaxe. Espera, que me falta o máis importante. Que é gratis, é de balde. Home, despois de todos os datos que entregas tamén ten sentido. Claro, aí está, que cando algo é gratis... Claro, que o máis caro neste mundo neste momento é entregar datos, e aquí estás entregando moitas cousas. Bueno, por un lado ben, por outro lado mal. Bueno, oye, non todo vai ser jauja. A aplicación de viaxes de padrón, claro, non? Exactamente. Por un lado sí, por outro non. Vale. Speak Spots, botadelle unha olladiña e xa nos comentades nos comentarios de Instagram se vos parece ben ou non. Imos agora sí a parte central deste viaxe que fixo Andrea Varela por Dinamarca. Lambóns de viaxe, Radio Galega. De siger bare lev i nuet, livet er for kort. Hvis der er problemer, vi tager det bare i morgen. De siger bare lev i nuet, men livet det er for kort. Jeg danser med djævlen, vi to vi har det sjovt. De siger bare lev i nuet, livet er for kort. Hvis der er problemer, vi tager det bare i morgen. De siger bare lev i nuet, men livet det er for kort. Jeg danser med djævlen, vi to vi har det sjovt. For jeg har det i byen, og jeg har godt det ned. Og min kæreste ved, hun er ganske fucking kammerled. Jeg 2 stepper ud på gulvet, har et nyt glas, der skal bundes. Så baby op på toget, vi har allerede vundet. Og pikkeren siger, klubben den boomer igen. Det føles som der 10.000 mennesker herinde. Han spørger hvorfor at alting sker, hvor du er hen. Jeg siger til ham, så se dog på chartet, min ven. De siger bare lev i nuet, livet er for kort. Hvis der er problemer, vi tager det bare i morgen. De siger bare lev i nuet, men livet det er for kort. Jeg danser med djævlen, vi to vi har det sjovt. De siger bare lev i nuet, livet er for kort. Hvis der er problemer, vi tager det bare i morgen. De siger bare lev i nuet, men livet det er for kort. Jeg danser med djævlen, vi to vi har det sjovt. Jeg er stadig på blæs, der har ikke været mig selv i 25 dage. Kald på hvad det er, for jeg tror jeg har mig endnu en plan. Der så mig fremmed ved mit bord, ved ikke engang hvem jeg er i blandt. Og det her glas gør i mit fucking hoved, det siger godnat. Og folk de snakker, men hører ikke hvad de siger. Jeg kan mærke at natten tager mig, og
siger bare lev i nuet. Livet er for kort. Hvis der er problemer, vi tager dem bare i morgen. De siger bare lev i nuet, men livet det er for kort. Jeg danser med djævlen, vi tror vi er det sjovt. De siger bare lev i nuet. Liber Aircore Gobs ou algo así, é como pon que este título desta canción Vale. que se escoita moito polo visto en Dinamarca estes días e que nos vale como pretexto para afrontar a segunda parte deste programa de Lambóns de Viaxe na Radio Galega, no que estamos indo ata Dinamarca para coñecer non só Copenhague, senón algún sitio máis nesta viaxe que fixo Andrea Varela para visitar a súa amiga Daniela, que vive nunha cidade moi pertiño de Copenhague desde xa hai un tempiño, na que refixo a súa vida ali, na que vive, entendo que super feliz, non? Moi Sí. contentiña, Sí, con sí. cativiños, seguro que son todos guapísimos, claro, con Altos. todos. Claro, é así. Son altos ou non? Bueno, que eran moi pequenos cando fun. Ah, vale, non sabes. Claro, entón- non sabes. Pero teñen pintiña de ser altos ou non? Sí. Sí, teñen pinta. Son... Porque o seu pai é... É tocho, non? Sí. Vale. Como dicíamos Normal. antes, lateral de balonmán. Bueno, o voo ata Copenhague desde O Porto. o Porto, hai voo directo desde Sí. o Porto. Moi ben. É bastante barato. É bastante barato. Bueno, Vale. nós o collemos Sí, bastante depende a barato. data. Eu Sí. mirei hai pouco e non estaba tampouco demasiado barato, pero sí que adoita estar máis ou menos barato o voo desde Porto. Ti foches desde? Eu fun a Barcelona e Barcelona... Fíxate, eu prefiro baixar ata o Porto en coche e coller Claro, ali pero voo que directo eu- que ir ata Barcelona, que sí que fai máis Que non sei se eu a última... É que me quedame ao lado de casa, como que di. En Camposancos tiro para o Porto e quedame... Pero non se me ocurriu. Bueno, vou ata Copenhague, de Copenhague a vosa casa estaba nun pobo moi bonito que está, digamos que a última estación de metro cando sae un de Copenhague, que é Hillerød. Que Hillerød. pasa en Hillerød? Pois mira, aparte de que as rúas son... Bueno, a arquitectura en xeral en Dinamarca a min gustoume moito. Pero o que ten Hillerød é o castelo de Frederiksborg, que é un castelo danés do Renacemento e, bueno, por aí creo que saiu en varias series ou Sí. películas. A ver, o que din que é donde coloca Shakespeare coloca Hamlet. E a Pero- dicir iso, vale. Pero Shakespeare nunca estivo ali, pero soaba exótico, entón Guai, dixo, pois guai, aí, na cabeza efectivamente. funcionaba guai. Era un castelo moi raro porque é de ladrillo, o sea, é un castelo de ladrillo rodeado por un lago Sí. precioso. É un campo... E sí, o parque Que- increíble, os jardíns son la repanocha, e logo por dentro tamén está moi guai. Sí, bueno, E para visitar ese castelo fai falta como Versalles case unha mañá ou é algo máis... Sí. Sí, Sí. hai Sí. suficiente. Sí, media, pois, media mañá está enteriña. moi ben explicado tamén todo, e nin sequera vai moita xente, porque está, en teoría, lonxe. Pero, a ver, cando Andrea di en metro vas por superficie, como un tren. Sí, bueno, como un tren, vamos. Claro. Sí, E entón chegas á vila, que é moi bonita, porque é que é unha vila, eso Sí, é non que- sí. non é grande, ten unha rúa peonil chea de tendas e tal, e logo vas baixando, e chegas hasta un parque que rodea todo o lago, e no medio un castelo, que te sí. mueres, vamos. Entón é famoso polo seu castelo, de nombre complicado, así que non o vamos a decir máis Sí. veces, pero sí que merece a pena desviarse Sí, un anaquiño por e ir ata suposto. Hillerød. A canto tempo está en metro / tren de Copenhague. Aproximadamente, lembras? Media hora. Non reco... Sí, media hora, 40, O sea, 40 asequible, non? minutos. Sí, Un viaxeciño, sí. Ni siquiera unha soneca, non chegas a poder dormir, Non. non? Estás Pero- tranquiliño ali. Vale, e ese castelo, digamos, e os xardíns levan como media mañá a visita, é o máis importante de Hillerød, e ademais hai algo máis na cidade ou non? Na vila? Non, a ver, creo que o máis importante é iso. Logo sí que ten unha praza que é onde está a estatua de De un señor. Frederick, que é o nome do castillo de Frederiksborg, e ali sí que hai como, bueno, cando fomos nós había como un mercadillo, creo que eso é haber un mercadillo, non o sei, pero está bastante chula tamén. É a feira da vila, non? Sí. Claro, totalmente. E os povos están tan perfectos, limpos, como podemos imaginar dun estereotipo novamente nórdico. Mira, Sí, é eu teño que contar unha experiencia persoal, porque paseando por ese parque, vimos, e claro, ali non usan cortinas, aí luz que Eu hai flipo que con aproveitalo. eso, tío, sí, pero Bueno, flipo. pois pasamos por diante de
entraba o sol de principio da tarde por unha fiestra e ali estaba unha nai lendo un libro e no chan un neno xogando cos seus bloques de madeira en unha habitación minimalista pero decorada cun gusto exquisito. E claro, parecía unha foto de Ikea. É que todo está moi ben colocadiño, todo está moi ben pensado no seu sitio, moi ben, ata os carriles bici son increíbles, é unha chulada. E sí, tal cual, Ata os carriles bici son estéticos. Sí. E a xente respetuosa cos carriles bici ou pasa como noutros sitios non está cheo de xente? A ver, aí tens que ser respetuoso cos carriles bicis porque senón levante por diante. Teñen preferencia, como en Holanda, non? Eu creo que no, Ámsterdam é moito máis agresivo, Vale. pero aquí vai todo máis calmadiño. Pero ten en conta que Copenhague, por exemplo, é unha cidade a hora punta de Copenhague. Ver atascos de bicis está, a min chamame moito atención. Hai moita claro. xente, sí. E Gillerot ten mar? No. Gillerot non ten mar. No. Ten un lago. Claro, o lago xigantesco. do Castelo, sí. É que é como se colleras na illa na que está Copenhague, pois te metes pro interior, basicamente. Vale. Por que? O que hai enfrente sae, así, máis ou menos, sae Suecia. Entón, se realmente a xente non vai a ver a casa de Daniela, que supoño que é moi hospitalaria, pero non quererá aloxar a toda a xente que nos está escoitando, e acaba en Copenhague, que sería o normal, esa visita faise en metro, en un día, media mañá, podes ver un poquinho da vila, e podes ver tamén o castelo, máis ou menos. Ese sería o consello para a xente. Sí. Pero que non deixen de ver Gillerot. Exacto. Vale. Destino obrigatorio cando un vai a Copenhague é Gillerot. E despois está, claro, aí onde se aloxou neste caso Andrea, pero o destino habitual cando un vai a Dinamarca en moitas ocasións é a capital, é Copenhague. E ali sí que hai moitas máis cousiñas que ver. E supoño, como dicía antes Dani, segundo o enfoque que lle queres dar a esta viaxe, pois tes un montón de cousas que ver. Que nos aconsellarías ti ver en Copenhague se imos para ali? Pois a ver, así un lugar mítico é New Haven, que é toda esta rúa de casas de cores que tamén saiu pois nunha serie de aquí que é La Casa de Papel. Ah, sí, saiu ali? Sí. Non sabía. New Haven quer dicir Porto Novo. Ah, sí? Sí. Pois non son capaz de situar agora mesmo ese capítulo de onde sale New Haven. A última tempada. Vale. E bueno, por aí, de feito, creo que teño apuntado por aquí que a Hans Christian Andersen lle serviu para escribir o seu conto A princesa e o guisante. Ah, sí. Esa rúa, vale. Sí, é que son como dúas rúas e no medio hai unha canle. E o certo que está pintado de unha forma tan estética, cando pega o sol, que non sei se tivo a sorte, pero o día que pega o sol é precioso. Mira, xusto está agora aquí. E que estamos vendo agora está cheo de restaurantes nevado, na parte ¿no? abaixo, terrazas, está moi lembrando bonito. un montón, bueno, que pasa bastante nestes países que non exactamente as construcións de Ámsterdam, pero igual sí algunha construción un pouco máis belga, flamenca que claro, que ten en esa conta pinta. que a arquitectura desa zona está adaptada, por exemplo, a territorios con moita auga, con moita humedade. E de feito, cando fun a Gillerot, chamou a atención que escoitábamos continuamente un golpe. En todo o pobo se escoitaba clum, clum, clum. E era que estaban colocando pilotes. Se ti queres poder construir nunha zona onde hai marismas, o que hai que facer é meter troncos ou vigas de cemento para que se vaya collendo densidade ese anaco de terreo. E entón eran máquinas que estaban golpeando para eso. E entón podes ver que para que vayan collendo densidade se poña duro e entón aí podes construir. Unha forma, eso tamén o fixeron en Ámsterdam, por exemplo, unha forma ou en Venecia, é moi habitual esa forma de conseguir densidade. Pero, claro, podes ver que Copenhague está chea de canles e de zonas moi húmidas, sí. Vale, pois ademais desa rúa, que máis cousas podemos ver en Copenhague? A ver, a mí o que máis me gustou foi a cidade de Cristiania. Cristiania. Sí, que é unha cidade libre que é autogobernada pola xente que vive ali. Está independente a Dinamarca, o sea, xa Copenhague, e teñan o seu propio, as súas propias regras, as súas propias, de feito ali unha curiosidade é que é legal a marihuana e o hachís, aínda que está un pouco polos
pola policía, ou como non sei como se chama en Dinamarca, controlada un pouco máis ou menos, os teñen vixiados. É unha zona Pero- libre, pero unha especie de os excéntricos coas súas excentricidades, pero aí, nesa illa, Exacto. que queda ao E é unha norte. illa? Sí, É unha mini illa, unha unha illa illa pequena. pequerrecha, sí. Non está pegada a Copenhague, é unha illa que queda E enfrente. como se chega a Cristiania? Bueno, é que... Obviamente por barco, non? Sí, Entendo? sí, Ou hai unha ponte? hai... Non, creo que... Non, podes ir a pé. Bueno, Podes ir a Sí, pé, hai unha sí, ponte? sí. Vale. Bueno, eu fun a pé. podes ir tamén en barquinho. En barco, sí. Sí, sí. Vale. É a ruta turística típica, pasas por diante de Cristiania. Sí, e nada, o curioso é que tamén teñen moitas tendas de produtos artesanais que fan ali a xente dali, está bastante ben. E logo tamén que, bueno, está prohibido sacar fotos. Ah, sí. Sí, Pois Fartáronse eu os creo que turistas. aquí Sí. neste banco de fotos de aquí atrás que poño para o fondo saquei unha de Sí, é un banco con dereitos, pero por lo menos o letreiro de Cristiania saía e dixen, ostras, e isto que é? É que chega un momento que non daban feito cos turistas. Claro. E entón tiveron, donde hai liberdade, tiveron que poñer normas como Sí. esa, que é curioso. e son bastante estrictos con iso, a verdade. Sí, que fan Sí. si che ven sacando unha foto. Non sei, non o probei, Non pero querías probar, non querías forzar. Aí, respetuosa. pero supoño que te chamarán a atención ou non sei, pero sí. Pero é un É sitio que chulo absolutamente en todos os sitios onde hai moitos turistas onde din que non se pode sacar fotos, hai un fulano constantemente dicindo no foto, no foto. No flash. No, sí, no flash, no foto. Pero bueno, ali a xente que había de turistas era bastante respetuosa, ninguén estaba sacando así, o mellor así unha foto co móvil. Vale, así que Pero- a parte bizarra, vémola con Cristiania Sí. en Copenhague. Vale, máis cousiñas, xa sabemos que ti o Noma non fuches, o restaurante este super No. famoso. Pero poideches comprobar algo sobre a gastronomía local en algún momento? Non. Sí, teño por aquí apuntado. Vale. E a fixos deberes. Sí, aquí hai... Bueno, o que os comentaba antes da rebanada de pan, Sí, que o nome é Smørrebrød, Smørrebrød. que significa bocadillo aberto. Ah, Entón, iso. Logo, sí que hai moito, bueno, en Copenhague non tanto, pero ao redor dos sitios que fomos, como carritos de perritos quentes, o botan con pepino con vinagre. guau. Sí, bueno, é unha forma de conservalo tamén. Sí. Sí, e iso. É un encurtido, pero avinagrado. E logo teñen moitas carnes e demais, pero bueno, que eu son vegetariana, entón pois non as probei. Entón, Dani aí supoño que poderá decir máis. No, eu comín a carne, pero en smørrebrød. En carne en tostadiña e tal. Sí. Sí, é que tamén unha cousa que podes facer é coller e pedir varias e entón co acompañante pois vas misturando e Claro. probando de todo. E algunha cousiña máis que para facer en Copenhague, ademais de pasear pola cidade, entendo que é unha cidade chula e que para paseala. Sí, é moi chula. A ver, así de cousas para visitar, tamén está a fortaleza de Kastellet, que está construído en forma de estrela. E nada, que ten uso militar, creo, aínda. Pero que é un sitio tamén así moi estéticamente e arquitectónicamente moi chulo, sí. Eu, polas fotos que aparecen, hai como un montón de... hai moitísimo cuidado polo deseño arquitectónico, non? Tanto Sí. no que é máis esencial ou tradicional da cidade, como nas partes máis modernas, Claro, non? é que aquí neste castelo é onde está a Sirenita, aí Sí. está ao lado a que é moi pequerrecha, a xente vai, eu non sei para que vai, porque, bueno, non sei, é máis coñecida a estatua que o conto, casi. En esa zona, pois son casi todo barracóns, e efectivamente, ves, o mellor ves correndo ou adestrando algún militar, tal, pero non podes cruzar polo medio dos barracóns sin problema, Sí. sí. Ademais de ir a a Copenhague, fostes a Helsingor tamén. Helsingor, sí. Eso onde está e como é? Está no noroeste de Dinamarca, é unha cidade portuaria. Xa máis lonxe entón. Sí, pero pouco máis, Tamén en metro, tamén en tren? Sí. Ah, vale. A min dos sitios que visitamos é o que máis me gustou.
Sí, por qué? Sí, porque as rúas son... bueno, as casas en sí en Dinamarca son arquitectónicamente iso que dicía moi chulas, pero o ambiente todo é como moi... Aí sí que diría que é moi familiar, ves? Sí? Sí. E de feito que falaba antes Dani da sirena, pois aí está o sireno. Que é eso do sireno? Digo. Andrea. Hai unha estatua que é un sireno. Sí. E de feito hai unha anécdota bastante graciosa aquí, que estábamos sacando unha foto, eu era que sacaba a foto e a miña compañeira estaba ali e moveu os ollos á estatua, e claro, na foto sae asustada, e iso é bastante curioso. Como? Espera, No veo vamos a solo, ver, en vamos a plan- centrarnos, Andrea, que a creatividade, o departamento creativo de Cerretulega está ben, pero pasou máis ata tempo certo en punto, sí. Cristiania do que pensamos. Sí, sí, está sí, moi sí. bien. No, Eso foi despois de visitar a Cristiania, ¿no? Sí, Onde permiten o hachís. Non, pero Sacastes sí, unha foto e se moveron os ollos da estatua. non, coa foto non, pero xusto o cadro que moveu os ollos e saquei a foto, entón sai como asustada, pero sí, move os ollos. É como que parece que nos ollos ten unha camariña, e non sei que fai cando pecha os ollos, pero move os ollos. O sea, pestanexa, unha Temos que estatua que mirar pestanexa. a estatua que pestanexa, sí. Espera. Gustaríame saber tamén se hai historia sobre o sireno, porque a da estatua... Creo que sí que había, Sí. pero tiña tamén creo que algo de relación co da sirena. Ti lembras a historia da sirena, Dani? Moi rápido, nun No, minuto? no. Ti? A de sirena sabela ou non? Non. Eu non. Bueno, queda para outra exe a Dinamarca, porque eu non lembro a historia. É todo plateado, é como Terminator. Sí. Sí, veu do futuro para cargarse a sirena. Por iso pecha os ollos, Claro, claro. que tía. Vale, así que Helsingor, a cidade igual un poquinho máis chula, ao noroeste de Dinamarca, que é unha cidade así portuaria, poboiño moi chulo. Sí. O Tamén para visitar en mediodía, unha cousa así, non? Sí, visítase rápido, pero eu creo que merece a pena. Non hai así algo como super concreto que visitar ali, pero xa o pobo en sí é bonito. Vale, despois nesta viaxe decidistes cruzar ata Suecia, ata Malmo. Sí, Por que motivo? Porque por aproveitar tamén os días. claro, porque como vimos que, claro, está cruzando, entón cruzamos E como se cruza? en, Como cruzastes vos? en tren. En tren? Sí. Sí. Bueno, son tamén super estrictos, en plan, revisan todo o que levas, claro, porque estás pasando cara ao outro lado. Pero Malmo é un sitio moi chulo tamén. E así de sitios para visitar en Malmo, hai un parque, ti chegas e hai un parque super grande, e que están nenos xogando, xente comendo nos bancos, bueno, como un parque normal, pero que ademais é un cemiterio, Ah, bueno, claro. que ten así como pequenas É Bonaval. parcelas, De Bonaval, non? Claro. pequenas parcelas con... E a xente está Sí. convivindo tranquilamente Sí. no Campo Santo, verdad? Son tamén digamos que civilizaron cemiterios e fortalezas. Claro. Humanizaron, digo, non civilizaron. E utilizan para a vida habitual. Bueno, pois a verdade é que quedou unha viaxe super chula. Nesta viaxe de 10 días a Dinamarca que fixo a nosa compañeira Andrea Varela, non é que ademais de ir a Copenhague, que é o habitual, pois mira, foi a unha vila super chula que se chama Hillerød, na que foi a un pobo costeiro que se chama Helsingor, na que tivo tempo ademais de cruzar a Suecia nun tren ata Malmo, e ademais de ir ao The Hermitage Hunting Lodge. Eso que é? Un parque, teño aquí apuntado, era un pabellón de caza Sí, que fixeron para un tal Christian Ulde, sí. para é un parque super grande, pero ten unha casa que a fixeron simplemente para Xusto no centro, sí, facer banquetes reais despois das cazas. Ben. Que guapo. Sí, señor. Que ben, claro, así se teñen Xente que sabe. para comer ben. Claro. Pero estás ali paseando e están os cervos E unha pasada, a la non? autúa, sí. Que pasada. Pois mira, rematamos a viaxe vendo os cerviños. Andrea Varela, moitísimas gracias. Ven por aquí outra vez, vale? A vos. Dani, gracias. Boa noite. A todos vos, lambonciños, gracias por estartes aí unha semana máis. Vémonos e escoitámonos aquí en Lambóns de Viaxe dentro de 7 días. Adeus. Muerte.